Imos presentar neste vídeo algunhas características do sistema de buscas de Cortegal, corpus de textos galegos escritos por estudantes no ámbito académico, mostrando as procuras máis básicas. Cortegal é un corpus conformado por 1000 textos extraídos das probas de acceso á universidade, concretamente da pregunta de comentario do exame de Lingua Galega e Literatura do curso 2016-2017. Prememos en buscar e o que encontramos é o xerador de consultas, que se divide en dúas partes principais, busca de texto á esquerda e busca de documentos á dereita. Axiña iremos a eles, pero se simplemente queremos buscar unha palabra proporcionada pola estudante ou polo estudante, podemos procurala escribíndoa na caixa de buscas. Por exemplo, queremos saber se algún alumno ou algunha alumna escribiu ista. Poñemos ista na caixa de buscas e dámoslle a buscar. O que obtemos así é o que se chama unha concordancia cos casos recuperados, que neste caso son 7. Se prememos en contexto, á esquerda, imos ao texto completo. Pero moitas veces o que nos interesa é buscar todo un lema cas súas diferentes variantes. Por exemplo, quero buscar todas as ocorrencias de prato, en singular, en plural, pratos, pero se cadra aparece algunha outra variante. Podería aparecer tamén plato e platos. Daquela, en lema estándar, escribo a forma galega estándar prato e doulle a buscar. Obtemos unha nova concordancia e vemos como hai efectivamente exemplos de plato, que hai efectivamente exemplos de platos, hai exemplos de prato, e máis adiante aparecerían tamén exemplos de pratos. Se, en cambio, únicamente me interesa buscar os casos en que o alumno escribiu prato ou só os casos en que o alumno ou alumna escribiu plato ou platos, fago as buscas por lema orixinal, que é o lema correspondente á forma que escribiu a estudante ou o estudante. A prato e pratos asígnaselle o lema orixinal prato, a plato e platos o lema orixinal plato, a avó, avoa, avós, avoas, o lema orixinal avó, a abuelo, abuela, abuelos, abuelas, o lema orixinal abuelo. Entón, se únicamente quero recuperar os casos de prato, en que o alumno escribiu prato, poño no lema orixinal prato e doulle a buscar. Como vemos aquí, únicamente encontramos exemplos de prato ou pratos. Agora, se quero buscar os exemplos exclusivamente de plato, podo ir de novo ao lema orixinal ou simplemente mudar aquí a palabra buscada e damos de novo a buscar e encontramos exclusivamente exemplos de plato e de platos. Volvamos agora á busca por lema estándar. Imos buscar, por exemplo, vantaxe, para ver que variantes aparecen. Entón, escribo vantaxe en lema estándar, doulle a buscar e encontramos que hai alumnos que escribiron vantaxas, hai alumnos que escribiron vantaxe e vantaxes, hai alumnos ou alumnas que escribiron ventaxa e ventaxas e hai alumnos ou alumnas que escribiron ventaxes. Ben, pero quero que a aplicación me contabilice estas formas sen ter eu que ir vendo cantos casos hai de cada unha destas variantes. Isto é moi sinxelo acudindo ás consultas sobre frecuencia e pedíndolle que me organice os resultados, neste caso por lema orixinal. Entón, damoslle a lema orixinal e encontramos que hai 19 casos de vantaxe, 5 de ventaxa, 3 de vantaxe e 2 de vantaxa. E podemos presentar esta información en forma de táboa, que se pode, ademais, descargar, ou ben, por exemplo, en gráfica de sectores, gráfica de anéis, gráfica de barras, etc. Ben, outro tipo de busca interesante é aquela que nos permite procurar polos diferentes códigos asignados ás formas non estándares. Por exemplo, imaginemos que nos interesa buscar todos os casos en que os alumnos ou as alumnas que fixeron estes textos escribiron unha forma verbal simple non estándar. Entón, selecciono a etiqueta correspondente en tipo de desviación do estándar, que neste caso é unha etiqueta que vai introducida por M, porque é un problema de morfoloxía, MVSU, é dicir, morfoloxía, verbo, substitución, e unha vez máis damoslle a buscar.
obtemos unha concordancia con todos os casos e podemos organizalas tamén de maneira sinxela para que nos compute os distintos casos. Entón, neste caso, imos organizar por versión final do estudante e vemos que hai 40 exemplos de consume, 26 de SEA, 25 de STE, etc. etc. Imos facer outro tipo de busca similar. Por exemplo, queremos buscar todos os casos en que nós, os editores e as editoras de Cortegal, consideramos que faltaba un signo de puntuación e concretamente unha coma. Entón, seleccionamos en tipo de desviación do estándar o código que identifica a omisión dun signo de puntuación, DPM-ON, discurso, punctuation mark, omission, e ao mesmo tempo en estándar discursivo poñemos o signo a coma, porque neste caso recuperamos todos aqueles casos en que as editoras ou os editores de Cortegal no estándar discursivo puxemos unha coma, consideramos que faltaba e engadímola nós. Dámoslle a buscar e encontramos todos estes casos, 3.426 resultados. Ademais, se prememos no estándar discursivo, veremos como nós, os editores e os editores, nesa capa de estandarización, engadimos unha coma. Por outra banda, podemos buscar polas etiquetas que identifican a orixe da forma non estándar, a posible orixe da forma non estándar. Por exemplo, queremos buscar todos os problemas ortográficos que tal vez se poderían explicar por influencia do español. Entón, o que facemos é seleccionar a etiqueta O de ortografía e SP de Spanish, o SP en fonte da forma non estándar. Dámoslle a buscar e encontramos a concordancia que unha vez máis poderíamos organizar mediante as consultas por frecuencia. Podemos combinar buscas que mesturen, que combinen os dous tipos de códigos. Por exemplo, podemos buscar todos aqueles casos de adición dun acento que tal vez se poderían explicar por influencia do español. Entón, en tipo de desviación do estándar, seleccionamos a etiqueta O, AC, AD, é dicir, adición dun acento, un nivel ortográfico, en fonte da forma estándar o SP, a mesma etiqueta de antes. Dámoslle a buscar e encontramos todos estes casos nas que a presenza dun acento gráfico podería explicarse por influencia do español e unha vez máis en consultas sobre frecuencia poderíamos organizalo. No apartado documentos encontramos un informe, un documento que nos mostra cales son as distintas etiquetas, os distintos códigos que utilizamos para indicar que hai unha forma non estándar co seu valor e tamén algúns exemplos. Neste mesmo documento encontramos os códigos que identifican as diferentes categorías gramaticais, as etiquetas das diferentes categorías gramaticais, as etiquetas empregadas en Cortegal. Ben, imos agora a outro tipo de buscas, a busca por documentos á dereita. Aquí podemos filtrar, por exemplo, por tema, podemos filtrar por convocatoria de exame. Por exemplo, se seleccionamos xuño, calquera busca que fagamos a partir de agora vai buscar exclusivamente nesta primeira convocatoria de exame. Pero, ademais, a busca por documentos permítenos tamén buscar textos con determinadas características cuantitativas. Por exemplo, poderíamos buscar textos que só teñan un parágrafo, escribindo en número de parágrafos un. Dámoslle a buscar, o que encontramos desta volta son todos os textos que cumpren esta característica, que neste caso son 44. Prememos en calquera deles para efectivamente confirmar que o texto está conformado exclusivamente por un parágrafo. Poderíamos buscar tamén, ao mellor interésanos buscar para traballar na aula, por exemplo, enunciados que son excesivamente longos. Entón, podemos buscar en palabras do enunciado máis longo enunciados que teñan entre 100 e 200 palabras. Dámoslle a buscar e encontramos unha vez máis a nómina de textos que teñen estas características. Neste caso son 15 resultados e vemos que o enunciado máis longo ten 146 palabras e aparece neste texto. Este primeiro enunciado, todo ese primeiro parágrafo é un único enunciado. Ben, en baixo, á dereita,
Podemos buscar tamén por algúns códigos que identifican problemas que afectan ou que poden afectar as secuencias de palabras. Precisamente podemos aquí buscar enunciados que son excesivamente complexos ou longos seleccionando a primeira etiqueta, o que nos mostra todos aqueles casos en que nós, os editores ou as editoras de Cortegal, asignamos este código que, insisto, identifica enunciados demasiado longos ou demasiado complexos. Estas son as posibilidades de busca máis sinxelas, pero caben outras moitas. Por exemplo, buscar con operadores lóxicos e caracteres comodín, neutralizar as diferenzas entre maiúsculas e minúsculas, buscar combinacións de categorías gramaticais. Todas estas posibilidades están explicadas no Manual Avanzado de Buscas e Visualización dos Textos disponible no apartado Documentos. Finalmente, o conxunto de textos, tanto os textos con anotacións en XMLTI como os textos sen anotacións en texto plano, poden solicitarse a través de Zenodo na ligazón que figura na pantalla. Mais nada, moitas grazas pola atención.